Fernando Ribeira, que nos vai aprender a quitar as dores de costas con masaxe nos pés, pero ou tamén o estrinximento, porque hoxe estamos pendentes dun novo papa, pero que temos a María Pita no plató. Sí, sí. María, boa tarde. Buenas. Chámase María Pita. Confirmamos. Sí. Toma. Así o pon no DNI, isto está comprobadísimo. María Pita, que bueno, quen non, aínda que sexa unha personaxe ilustre, pode ter problemas de estrinximento porque isto está moi popularizado. Seguro que sí. E parece ser que estes problemas poden coller bo camiño, Fernando, a través da reflexoloxía. Pois sí, porque aquí, na zona media do pé, é onde se reflicten aquí a zona do intestino grosso e do intestino delgado. A zona rosa, que se está indicada nesa pequena plantilla, temos aí a zona do intestino grosso e despois no medio a zona do intestino en amarelo do intestino delgado. Estás estimulando de algún xeito, non? Eso é, dunha maneira moi sinxela, con amasamento, O rosa é con o presión na intestino presión. gordo e o amarelo delgado. Eso é. Aí o temos, os dous. O sea, tú tocas de aí e iso é como estimular o intestino. Sí, porque, mira, según... Tú entendes que é difícil de... Sí, vou che dar algunhas Que é difícil de explicacións. creer, eso, non? Que simplemente tocando na planta do pé lle estés axudando ao seu intestino. Vamos aló. Nos pés temos ata 7.000 vamos a ver, terminacións nerviosas que conectan co resto do corpo. É dicir, que a conexión desde o noso cerebro baixando hasta os pés, hai esa conexión. Entón, esos sistemas nerviosos van pasando tamén por as diferentes partes do corpo. Tanto por órganos como con partes do corpo. Ademais, a musculatura está unida, é dicir, a musculatura da fascia plantar está unida por cadenas musculares as dos xeonllos, nocelos, cadeiras, e vai subindo tamén polas costas. Todo está conectado. Todo está conectado. E para entender E acaba un nos pouco... pés. E acaba nos pés, e comeza nos pés. Vale, así ten sentido, ves? Entonces, para entender Tú como que- estás, de salud? Eu ben, Tú tens entonces problemas ben. de estómago? Poquiño. No. Tens problemas para ir ao baño? Nada, Comes entonces- ben, comes kibis? Todos os días. Todos os días un kibi? Entonces se veño aquí todos os días chama sanas. Non sei se está curando ou comprobando. Ahora mesmo estás facendo curando ou comprobando como está. Estamos simplemente estimulando un pouco, que xa é bastante. Pero xa bon. Eso é bon. Eso é bon. Eso María, é si bon. necesitas ir ao baño en algún momento... Se levanta a man, é como no cole. Non me dará tan rápido. Bueno, é que tamén é certo que moitas veces os problemas de estrinximento están ben sellados a problemas de tipo emocional ou estrés, a situacións complicadas que se viven, e sempre se dixo que a reflexoloxía podal ten moi bo impacto cando se trata de manexar as emocións. Pois mira, Aí a ten un verdade... poder importante. Sí, sí, porque ademais no corpo vamos registrando esas emocións, o que se fala das somatizacións, vale, que son eses procesos que, bueno, pues as situacións que vivimos na vida, pues que non damos asimilado, ¿no? Entonces quedan esas emocións reprimidas, como por exemplo o estrés. O estrés maniféstase, por exemplo, nos ombros, As contracturas. As contracturas, tensión, a falta de respiración, pero tamén podemos, de alguna maneira, o estimular esas terminacións nerviosas, calmar esas emocións que se gardan no corpo. Ti notas unha persoa colles o pé, empezas a tocar e sabes se ten estrés ou non. Sí, é fácil de verlo. E podes saber se ten algunha carga emocional derivada de unha relación co pai, coa nai ou algo así? Pois mira, aquí temos o pai da reflexoloxía, que foi un otorrinolaringólogo americano, Curioso. xunto con unha fisioterapeuta americana tamén, ao principio do siglo XX, que foron eles os que dibuixaron ese mapa que vemos moitas veces dos pés cos órganos. Sí. No, entonces indican que o pé dereito é a relación que temos con o noso pai, ca acción, ca enerxía masculina. Sen embargo, o pé esquerdo ten moito máis que ver ca nosa nai. Vale? Con ese Eso ten legado que ver- emocional da Eso familia, é. non? Eso ten Primeira moito que vez ver que cos oigo. hemisferios. Hemisferio, vale, dereito e esquerdo. Está do corpo tamén. María dicindo que é a primeira vez que escoita esta premisa, claro, que o pé Tú dereito... deixa ir que é gratis. Oxe aproveita. Pode ser gratis, non? Además, sendo María Pita, que mellor, Claro, Verdad. home, Muchas que gracias. momentazo, Un pouco, que Tes unha momentazo. plaza na Muchas Coruña, gracias, tes de todo. sí. Ten de todo, verdad? Teño algo que Ben. pasa que non me deixan entrar fácil. Debías cobrar o alugueiro. Ben. Como está? Como está? Como está? Pois mira, agora estou estimulando todo o que é a zona da columna vertebral, que é a parte interna do pé. Vale? Toda esta musculatura, que además está unida aquí, mira, había unha cliente que unha vez me dixo, mira, a mí cando era pequena, o que me decían nunha misa, hoxe que estamos tanto co Papa, Sí. que era,
cando tiña ganas de ir ao baño e non podía facer pis, o que facía era presionar cos dedos gordos dos pés hacia baixo. Como? Dicíalle a súa avoa. E por funciona? qué? Porque aí fai que os esfínteres se cerren. Porque a musculatura do dedo gordo únese cos esfínteres e vai unida toda hacia arriba pola columna vertebral. Que tal está da columna, María? Pois mira, aquí teníamos a zona cervical, molesta aquí un poquinho. Está jodida, traballou moito. muchísimo. E mal, para nada. Mira ao revés todo. Mira o resultado. Traballache moi ao revés. Pero padeces das costas? Sí, Un poquinho aquí na zona dorsal, en a lumbar. Sí. Tes lumbalxia? Mira, estaba precisamente apuntando o Fernando. Estaba ela dicindo que ten lumbago cando dicía él que se notaba aí que había unha certa lumbalgia. Mira, Sí. aquí molesta, Sí, verdad? aí molesta. Esta é a zona lumbar. E a nós, se nos doe a zona lumbar, podemos facer isto a nós mesmos. Eso é. Podemos facer automasaxe estimulando a zona, sobre todo con movimento, con exercicio de movimento, vale? Porque este movimento vai facer que se mova o nocelo, bueno, todo o movimento dos músculos hasta a zona das cadeiras. As cadeiras están moi unidas co lumbosacra, co zona lumbar, por tanto é moi importante facer este movimento, sobre todo este movimento de acercar as dedas hacia o corpo, este movimento hacia diante, e despois facer unha masaxe onde podemos ir presionando toda esta zona ósea na parte interna do pé. Tes unha persoa na casa que che pode facer isto todos os días? Sí, Telo. pero podo facer eu, non? Sí, O que pasa é que che do Non é lumbago o chegar mismo. aos pés é Non é o complicado. mismo facer un que che Sí, fai pero unha persona cariñosa. Logo hai outras cousas máis doadas de facer, María, que isto sí que podes tomar nota, e non sei se no seu caso tamén está indicado, Sí, sí. pero sempre falas da importancia de camiñar descalzos sempre que poidamos. Isto mellora, en xeral, toda a nosa pola erva ou saúde. pola casa? Bueno, Pola casa- por evitar o calzado, digamos, máis ben, non? Primeiro pola Pola casa. casa, pero porque pola erva, ahora podemos cos bichos entrenar. que hai é difícil. Que a ela non lle gusta a bichería. A min tampouco, vale? Pola casa sí. Tú- A mí Pola non me casa, gusta. polo menos... Bueno, ti estás descalzo, non? Sí, recomendo polo menos 10 minutos pola mañá e 10 minutos á tarde. Descalza. Vale, comenzar así, a entrenar os pés, porque aí comenzan a estimularse e fortalecerse os pés, os músculos que normalmente non calzado nunha sola do calzado Claro. moi ríxida, é difícil. Pero que teño os pés ben, eu teño os pés regular, entón eu estou mellor con plantilla que sin nada. Sí, por eso é un paso pouco a pouco. É dicir, podes entrenalo 5 minutos, outro día podes entrenalo 10 minutos e ir incrementando, vale? Para que esos músculos que moitas veces están demasiado ríxidos vayan encontrando a súa forma máis natural, que moitas veces se foron deformando por calzado non adecuado. Vale? Por exemplo, trouxen unhas pelotiñas. Pois vamos seguir traballando entón con María Pita. Dende logo, o que nos recorda que os pés son os grandes esquecidos, debémonos cuidar, porque podemos cuidar o resto da nosa saúde. Sempre nos ensina Fernando Ribeira. Fernando, moitísimas grazas. Gracias a E vos. nos te deixar mañá